O Teatro Cine Elma foi o lugar escollido para a celebración do segundo Foro Atlántico Empresarial, organizado pola SEA, entidade que xestiona boa parte dos polígonos industriais que existen en Galicia. Na xornada tomaron parte empresarios, técnicos e representantes de distintas administracións públicas que puxeron en común a actual situación dos parques empresariais, pero tamén os retos de futuro. Os temas abordados foron do máis diverso, dende a aplicación da intelixencia artificial ás empresas ata as posibles solucións á actual demanda de solo industrial, pasando polos novos retos da enerxía ou a internacionalización das compañías. Sei que a través de expertos e expertas nas diferentes materias poidamos, alumbrar un pouco a información, como hoxe que falamos do papel da intelixencia artificial nas empresas, que pode facer a intelixencia artificial por las empresas, ou as distintas fórmulas de adquisición do suelo para facilitar o acceso, ou a enerxía, que é un reto inmenso para as persoas, ou a internacionalización das empresas. Procuramos a través destes foros entre o Concello, ser útiles dende o público para que ademais de os aspectos urbanísticos, industriais e empresariais, tamén podamos acercar toda a información da que sexamos capaces. No acto tamén participou o alcalde da Pobra, José Carlos Vidal, quen destacou a importancia destas xornadas para o intercambio de experiencias entre todos os sectores implicados. Aproveitou tamén a ocasión para seguir incidindo na necesidade de dotar o municipio de máis chan industrial, debido á alta demanda existente. A prioridade que ten este goberno municipal desde que chegamos fai un par de anos, pois é, a adquisición de máis chan industrial, porque o polígono A Tomada, que é unha referencia, as empresas que hai, a verdade que son punteiras nas súas especialidades, pero estámonos atopando precisamente con esa ausencia, non, de poder darlle cabida a máis empresas, precisamente por a escasez de solo industrial. Este tipo de eventos pois son moi interesantes, ao mellor non só para o tema do chan industrial, que evidentemente é o que máis nos interesa, pero sí tamén para expoñer de forma común, intercambiar pareceres entre as diferentes empresas, entre diferentes expertos e expertas que van a expoñer aquí.